Era un pintor francés que se desprazou a Berlín para vivir a cultura artística que alí medraba. Porque Terry Noir viu o muro moi triste e decidiu pintalo para darlle máis vida. Pareceu boa idea pintar o muro para que non estea triste e así os muros deixan de ser muros. Porque lle dá máis vida ao muro e unha expresión de liberdade e diversidade.